Pero claro, imos contar como foi esa historia, Benito, porque era a filla dun home que ti coñeceches charlando nun bar, non? El presentoucha. Como foi iso? Eso era un amigo que era pai da que foi a muller miña. Sí. E tiña unha rapaza, unha nena. E pois fon aló á casa deles, e comín ali con elas. E pois viñeran para aquí por órdenes. E pois estuvera aquí, estuvéramos sobre 8 meses. Primeiro foi un noivado máis ou menos que durou sobre uns 6 meses, porque a ti ao principio non che gustaba moito esa moza, contanos, pero logo namorouche porque dísnos que era boa persona. Esa rapaza. Sí. Sí, esa era boa rapaza, pero... E despois de medio ano máis ou menos chegou a boda. Sí, chegou a boda. E despois fixemos a boda. Aí vai o coche, aí Aí vai ides. Benito. Aí ides, cos cacharros atados ao coche, Benito. Casastes moi pronto, dísnos. Moi pronto. Moi pronto. Que se hoxe, se non. Pero eran outros tempos. Ti Eran daquela outros tempos. pensabas que estabas namorado e que querías a esa rapaza. E ela, Sí. supoño que a ti tamén. Esa rapaza, ademais, esa muller, tiña fillos, unha filla, Teño unha filla. Sí. que ti acollestes como case se fora túa. Dísnos, non? Sí. Pero xa intuímos que ese matrimonio durou Non, durou pouco. moi pouquiño. Un ano. Un ano que tivemos a pruebas e depois lle fao caso. Bueno. Comen a min. Se as cousas non funcionan, cada É un... mellor cerrar. Pois xa está. Ti pechastes esa porta, Sí. estiveches 10 anos só, e un día chamastes ao programa da Radio Galega de Marcial e saíuche unha nova oportunidade. Sí. Como foi iso? Mas foi un día que chamei á radio e sempre falaba, viei todo de órdenes e viei todo tal. Depois saliu outra que chamaban Niebre de San Pantaleón. Empezamos a falar así, pa aquí, pa ali. E chegamos a estar de compañía. Ti acordas ese momento, Marcial, supoño, claro. Acordo que, ademais, fixenlle a bendición a miña maneira. Acordaste como foi? Sí. Estaba daquela ministro de Facenda, Carlos Solchaga, e dixenlle eu públicamente: Nieves, Benito, quedades unidos por unha mesma pensión ata que Solchaga vos separe. Sí. E durou, E durou. E durou. Durou. Porque podemos... Toda a vida, ata Claro. que desgraciadamente faltou que- Nieves. Sí, Me faltou, pero... claro, pero antes de chegar aí, Benito, podemos decir que esa era, que coñeceches aí na Radio Galega, o amor da túa vida. Esas flechas van contigo donde quiera que tú vas. Están entre tu pelo y en tu forma de mirar. Son las flechas que Pois foi de verdade. E pois anduvemos festas e festas. A única cousa que quedou sin andar foi o avión, que non o quixo. Pero non pasei, nin paso este mundo sin ir no avión xo fun. Dígoche unha cousa, bendito servicio público da Radio Galega neste caso, nese programa que facía Marcial, e bendito servicio público tamén da Televisión de Galicia, Sí. con este programa que pois, a Televisión de Galicia nos dou a oportunidade de facer desde hai 2 meses e medio, e o galla poidamos seguir facendo por vós, non por nós, que non sea a nosa profesión, pero por vós que estades na casa e por vós que vos poidamos axudar, sacarvos ese sorriso, sacarvos desa soidade. Por eso digo eu, un aplauso para o servicio público, a Radio e Televisión de Galicia. Que non sei se está ben ou mal que o diga eu, como traballadora desta casa, pero creo que falo en nome de Sí. todos vós que estades Sí, sí. aquí sentados. As probas aí están, son evidentes, non? Eu coñecín a Benito antes de que aparecese Nieves na súa vida e era unha persoa totalmente distinta. E o mesmo podo dicir pola finada de Nieves, non? sí. A vida cambioulle tanto a un e a outro que parecían persoas diferentes. Sí. Porque estuvestedes, Benito, 22 anos xuntos e moi felices, ademais. moi felices. sí. Moi feliz. Qué bonito.
Felicidade, moi felices moi felices, dinos Benito. Moi felices, moi feliz. Moi contento, moi contento. Fostedes vivir xuntos. Estuve moito cando era tamén nas festas, cando andábamos, houberon as festas de xuntanzas aí en Padrón, que non sei se puñeron aí, da Radio Galega, case 1000 personas. As xuntanzas de fin de temporada que facíamos polo Nadal, Sí, 1000 persoas. 1000 personas vemos ali en Padrón. Sí, sí. E aí, por primeira vez, xa aparecedes os dous xuntos. Sí. E logo, como ben dicía Isabel, a túa amiga que chamou... Milagros. Milagros. Perdón. Sí. Coidaches Hoxe fostes dela... ti quen se equivocou co nome, non son eu. Levo varios Xa lle vai días sacar dicindo partido a primeira vez, O primeiro erro de nome. É un contagio, é un contagio. Bueno, pois como ben decía Milagros, coidaches dela ata o último momento. Así. E iso honrate moitísimo. Sí, moito, Benito. moito. Moito. E teño o meu corazón que podo limpio, que non poden decir que Sí, sí. que maltratei. No, Que o que lle fixen a ela, Todo o non contrario. lle fixen a miña nai, máis. Todo o contrario. É todo eso. Que estuvestes aí, Benito, que fostedes moi felices, como dis ti. Ibades ás festas, ás romerías, Íbamos a de festas, excursións, hasta que ela puido. E cando non puido, ti estuvestes aí ao seu lado, acompañándoa. Acompañando, e en todo despois- momento. E despois ainda estuvo aquí, e despois ainda tiñas que andar con ela de arriba para baixo a Santiago para subir e baixar. E ti estabas aí. Si, eu estaba a todo Claro. eso. Xa a xente iso pode imaginar, xa o dixemos ao principio, a túa namorada rematou falecendo, pasou o tempo, e ti agora disnos, e xa se che ve, que xa estás máis preparado para sair adiante, para atopar esa nova compañía, coa que coller ese avión por fin, que é o que diste que che falta por coller para No. viaxar e poder desfrutar. Eu collino. O que non quixo coller foi ela. Pero a ti gustaríache coller ese avión e sair de viaxe cunha nova compañeira, Benito? sí. Gustaríache? Sí. E se non é un avión, un autobús, o que faga falta, Ou no verdade? autobús, ou no tren, ou... No O importante é ter a compañía. O caso é ter compañía, e sempre que seamos compañeiros como Dios manda, Respetarvos mutuamente, Respetar Benito. todo. Imos a lembrar que é o que a ti che gustaría desa compañeira, vale? Vale. A Benito gustaríalle unha compañeira que fose máis ou menos da súa idade. Lembramos que el ten 66 anos. Dinos que lle dá igual o sitio de calquera lugar que ele está disposto a moverse onde faga falta. Que non fuma nin bebe ou que o faga con moderación. Que lle guste a actividade, porque non o lo contou, pero Benito agora xa sale a bailar e os domingos vaille botar un baile á discoteca. Se pudese ser acompañado, pois moito mellor. Non imos decir o nome da discoteca, pero xa todo o mundo sabe cal é. E, ademais, tamén unha muller que lle guste viaxar, porque a Benito gustaríalle seguir con eses aires de aventureiro que ten. Non te rías que é así. Cando chega a noite, chega a discoteca esa, que xa sabemos todos. Que tal? Moi boas tardes. Hola, buenas tardes. Hola, con quen falamos? No sé si soy yo, María, ¿no? Eres ti, María. Desde onde nos chamas, María? De Carballo. Desde, bueno, Carballo Ordes tampouco hai moita distancia, e a Benito dalle igual, en calquer caso. Muy cerca, yo tengo coche. Moi ben, pois sen problema tamén. Mellor aínda. Canto... Claro, Non hai problema. Así, para desplazarvos non hai ningún problema. Ningún. no. Cantos no. anos tes, María? Eu teño 76. Pois tamén, moi ben, sen ningún problema. Mira, ti gustache ir á discoteca ou aos bailes? Sí, Tamén. ir de paseo tamén, E de viaxar? tamén. Teslle medo ao avión? No, fui muchas veces en avión. Vale. Yo estuve 22 años en Holanda, 22 años y medio. Traballando ali, María? Sí. Y venía de vacaciones en avión. Vale. É que Benito quedoulle aí a espiniña de poder viaxar cunha compañeira a facer un viaxe en avión. Por eso che preguntaba. Si le interesa, yo tengo familia en Suiza y quizás que podamos ir a Suiza si llegamos a un acuerdo. Ti estuvestes en Suiza algunha vez, Benito? Con Estivo. Tú, ben. con todo ese mundo En que recorrestes. Lausanne. É verdad que dixestes antes que en Sí. Lausanne. Sí. Un sitio bonito, O que pasa que non creo que queira volver porque botaron o dali daquela. Bueno, pero ahora Tiñan a razón toda. Tiñan a razón Porque toda. non tiña contrato. Claro, No sería esa parte tampoco, era otra parte. efectivamente. Ti a que sitio de Suiza o levarías, María?
A un sitio que se chama Mos. Moi ben, eso non o conoce, ese sitio. No, no. E polo idioma non habería Ah, sí. problema. Bueno, o idioma teña ali familia que se nos defendería. Por eso que temos ali a todos eses galegos emigrantes, que de emigración empezamos hoxe falando.